Ola, son Susana Seivane, gaiteira, e estamos aquí no Gadis porque veño mercar os ingredientes da miña receita estrela. Vides comigo? Eu aprendín a cociñar con Carlos Arguiñano, Eu vou facer pementos recheos de bacallao. Nun principio, a receita de Carlos, de meu amigo Carlos, era só co bacallao, pero eu metinlle máis peixe para a xente que non lle mola moito o sabor forte do bacallao ou para os meus nenos para que tomaran máis peixe, non? Eses pementos levan unha salsa riquísima. Desta que acabas o bolo de pan, pois desa. E agora vou coller os ingredientes para a salsa. Hola, Berni. Hola, Susana, bons días. Bons días, que tal? Pois vou coller un cachiño de bacallao soamente, porque xa levo toda a pescada enteira e, bueno, o bacallao para que lle dé un toque a ese sabor tan característico que ten. Vou no mercar fresco porque me gusta moitísimo máis e, aparte, eu así controlo o sal. Aquí che vai o peixe, a Moi pescada e o ben. bacalao e aquí vai o marisco. Moitas gracias, guapa. Aquí, Susana. Meu abuelo traballaba nunha fábrica de aceites, o sea que toda a miña familia somos grandes expertos en aceite. E eu penso que canto millor aceite utilices para cociñar, pois máis boa vai estar a comida, non? Eu, para finalizar este prato, para botar así unhas gotiñas por riba, vou coller aquí aceite da nosa terra. O importante é que os pementos de piquillo estean enteiros. Claro, se os queremos encher. Pois xa rematei de facer a compra e nada, marcho para casa porque hoxe pola noite teño a toda a tropa e voulla facer. É importante que veñades a Gadis porque, como vedes, teñen produtos de primeira categoría.